A rehabilitación do convento Pontevedrés de Santa Clara chegará ao Parlamento galego. A voceira nacional do BNG comprometeuse a levar o proxecto ata a Cámara Autonómica para reclamar o apoio da Xunta de Galicia. Que a Xunta non pode poñerse de perfil neste asunto. A transformación de Santa Clara é un gran proxecto de cidade, de recuperación de patrimonio histórico e que vai a necesitar millóns de euros para a súa rehabilitación, recuperación e posta ao servizo da cidadanía. Falamos de implicarse con recursos económicos, con prazos e con colaboración co Concello, que realmente o propietario desta obra. Para o rexedor pontevedrés, a recuperación de Santa Clara é un proxecto estrela, clave para seguir transformando a cidade. Para incorporar eses 13.000 metros cuadrados á cidade, nunha cidade que é moi compacta, e estamos orgullosos de que así o sea, de que sea tamén no futuro compacta, pero é unha forma de permeabilizar tamén a cidade, e aí queremos tamén que a Xunta se implique nesa recuperación de Santa Clara. Dende o BNG queren evitar que a postura da Xunta no proxecto de Santa Clara sexa a mesma que noutros compromisos con Pontevedra, como a variante de Alba, a circunvalación ou o saneamento da ría. Pero non só a Administración Autonómica ten débedas coa cidade. Os nacionalistas criticaron a parálise do Estado na reforma do nó de bombeiros ou no paseo Peonila Marín. Os galegos e galegas temos dereito a que se nos trate como cidadáns de primeira e non como cidadáns de segunda, que é o que vemos que repiten os gobernos do PP, do PSOE, e o único que pode cambiar ese guión é que teñamos máis forza e máis capacidade para poder presionar aos gobernos centrais. Para Pontón, Pontevedra é un referente internacional e un exemplo da aposta que teñen que facer as cidades cara ao futuro. Asegurou tamén que ve a Fernández Lores máis forte ca nunca, arroupado por un equipo de 10 para seguir impulsando o Concello.